A iniciativa podería contar con financiamento da Xunta a través do Xacobeo, tendo en conta que suporá un atractivo máis para os peregrinos. Este ano vamos a ir xa a outra linha, ao mesmo tempo tamén decimos que Pepe tamén o comentou solapadamente, é unha magnífica oportunidade para facer parte do camiño a Santiago. Santiago, evidentemente, é a ruta final, o destino final de todos os nosos camiños. Ele dice que a Ruta da Plata pasa tamén por ali. É por eso que todos os que poidan, que cumprimenten ben, ademais, mandar ese camiño en lugares difíciles a veces, polo frío, etc., despois de un pouco cido, ou incluso prevendo que vai a haber un pouco cido no camiño, creo que vale a pena visitar ali. A Feira do Cocido tamén se suba ás novas tecnoloxías. Para axudar na súa promoción está funcionando xa unha canle propia en YouTube, así como un arquivo no que se recollerán puntos de interese para algúns dos navegadores máis coñecidos como Tontón. En YouTube temos colgadas as 5 últimas seccións, tanto da Matanza, como da Encomenda, como do desfile do segundo propio día, e temos, pois, de interés turístico, de interés turístico tamén para restaurantes e aloxamentos, que se poderá descargar.